Oe, Tutu, crees que son o mellor patinador do mundo? Non. Pois estiveno pensando e creo que son bastante bo. Quizáis o mellor. Pero que di, Rafa? Es bastante torpe. Quizáis o máis torpe. Tutu, non será que tes envexa? Que? Xa sabes, máis rodas, máis habilidade, máis velocidade e máis enxeño. Faremos unha competición sobre rodas para ver quen é o mellor. Que che parece? Ben, pero só se me prometes que non te poñerás triste cando perdas. Prometido. Veña, vamos buscar a Linda e a Nina para que se unan á competición. Boa idea, así non terei que contalo. Ai. Linda, Nina, Rafa di que é o mellor patinador do mundo e quere demostralo nunha competición sobre rodas. Apuntadesvos. Vale. Ti. Rapaces, perdedelo tempo. As miñas rodas e eu somos un. Rafa, fagamos isto para pasalo ben, non para ver quen gaña. Esa frase é de perdedor, pero é normal, ti non sentes as rodas. Está ben, ti o quixeches, non haberá piedade. Nunha hora espero vos na pradería. Non tardedes, aínda que se non vides, comprenderei, no? Daza fantasma. Pero que lle deu a este? A que ven semellante chulería? Se é a persoa máis torpe que coñezo. Pois non o sei, pero está claro que necesita unha cura de humildade. Vexo que viñestes. Está ben, así poderedes aprender do mellor. Pero a ver, a ti que che pasa? Que sei contar. E todo o mundo sabe que ter 16 rodas é mellor que ter 8, 4 ou unha. Non tedes nada que facer. Non te farás o chulo cando caias coas túas torpezas e che gañemos. Creo que falas do Rafa dantes, pero cambiei. Agora son Rafael Patín de Lume. Non riredes tanto cando queime o voso orgullo co meu patín de lume. Patín de lume? Pero de onde sacaches ese nome? Queimouseche un patín. Ben, xa basta. O que chegue primeiro a casa de tu pagaña, vale? Podedes ir saindo. Apetéceme facer unhas flexións antes de arrincar. Case unha. Case dúas. Parece que Patín de Lume non nos segue. Pode que Rafael non fose capaz de poñerse de pé. Daza fantasma. Pero ese non era Rafa. O que é? É un fantasma. A ver se vai ser verdade o de Patín de Lume. Patín de torpe, máis ben. Adiantounos porque íamos paseando, pero creo que merece unha lección. Vamos, Rafael! Rafael! ¡Hija! ¡Ahí quedas, Rafa! ¡Chunga Ronsel! Podes chamarme Patín. Patín de Lume. ¿Pero cómo? Rafa, ti nunca fuches tan rápido. Pensabas que me podías deixar atrás. Tenéis a unha roda, pero é unha roda supersónica.
poderás gañar. Estou motorizado e teño a potencia dun camión. Ti sí que non poderás gañar. Lembroche que as xirafas sobre patíns son os animais máis veloces sobre a terra. Ai, Podo! Paso a unha dama! Nina! Que ben que fagan deporte, Fante. O que non entendo é por que poñen estas poses extrañas e se moven como se estivesen a cámara lenta, slow motion. Cousas de nenos. O caso é que o pasen ben. Foi unha boa carreira. Mágoa que fose empate. Iso é porque Rafael Patín de Lume se deixou gañar. para min iso foi o mellor. Rafa, de onde sacas eses nomes? Pois non sei, así é como me chaman por aí. Rafa Fantasma! Contigo